Chama aí ao hospital, a ver se din como está don Horacio. Que está moi malino, Que carallo facía Camiño do Monte coa súa moza? Ex-moza. Entre ir e a moza de agora non dá feito. Ex-moza, Se o señor bispo non lle importa. ¡Hala! Chúpate esa, mona. Che, a ver se vou ter que ir aí. A que non te atreves? Alcalde, non me fodas, mandácheme ti. Acabáramos. Non sigas adiante, que denuncia. Pero que denuncia? A que din que vai poñer o petapouco do alcalde ou a que lle imos poñer nos a él? A Delmiro que lle dean. Vou ser o primeiro mártir laico da historia, cando se coñezan as circunstancias do accidente. Non se van coñecer. Ai, cando lle conte a Lidia. Delincuente! Criminal! Mira, te vas comigo. Ai, si, polo carallo arriba, quita dai. Xa levo desgastado o rosario de tanto pasar as bolas por vostede. Quen che dera que alguén pasase as bolas por ti. Porcona. Porque o que é de Louredo? Ainda que leve sotana non o toca ni Dios. Sublime, alcalde. Sublime. Ás veces chega un momento na vida no que nos fai falta o silencio e tempo para ordenar as ideas. A min chegoume pouco a pouco, case sen avisar. Despois de 2 anos e pico en Santo Antonio de Louredo, precisaba atoparme de novo a min mesmo. E agora que imos facer? Se cadra ainda non o decidiu de todo, muller. Pero vostede que di? Non ve que está arriba facendo as maletas? Xa, moi propio del. Deixarnos tirados ás portas do 3º centenario da igrexa. Pois sabe que lle digo? Que por min pode meter o aniversario onde lle pete. Amelia, esa lingua. Don Crisanto, móvase, home, móvase. Non ve que desta marcha de verdade. Veña. Amelia, couga, que me estás mancando? Ai, perdoe, don Crisanto. Perdoe. Pero é que desta non cambia de idea, que llo digo eu, xa verá. Veña, muller, non te poñas así. O mellor non está todo perdido. En que está pensándolo? Imos facer unha chamadeña. Sí. O señor. Son Crisanto. Crisanto Peña, de Santo Antonio de Louredo. Dime, Crisanto. Pois, verá, eu preguntábame se falou ultimamente co padre Casares. Se te refires ao da súa marcha, xa mo comunicou. E non pensa facer nada? Perdoa, Crisanto, non entendí moi ben o que dis. Bom, se pensa mandar un sustituto... Vostede é tremendo, Ainda non marchou e se quere un sustituto. Non vai ser preciso mandar a ninguén. A Horacio só lle fai falta descansar lonxe do ruído da parroquia. Entón vai non obrigar a que volva. A vocación de Horacio é forte. Estou seguro de que el mesmo regresará cando estea preparado. Pero, monseñor... O tema está falado. E non enredes máis. Acordo? Eu nunca fui un amigo de andar enredando por aí. Ou ten algunha queixa de min? Ala, Crisanto, ata logo. Ata logo. Monseñor, non colgue. Que paciencia, señor. Xa vou eu. Hola, Elsa, pasa. Hola, don Horacio. Vine de pedir se me podía bendicir uns años que me acaban de nacer. Uns años? Os fillos de Rosario. Estoulle facendo sopas de viño porque a pobriña co parto quedou baldada. Xa, sinto moito, Elsa, pero agora non podo axudala. Non é un bom momento. E logo, por que non? Vai ir visitar a súa nai? Non é iso. Logo vai de vacacións? Tampouco exactamente esa. Pois daquela, se non ten nada urxente que facer, ben me podía bendicir os años, non? Verá, Elsa, vai ser mellor que fale con Don Crisanto. E logo vostede en que está tan ocupado. Elsa. Así que estabas aquí, Non penses que vas marchar como se nada. Don Crisanto, cálmese, home, que ainda se vai mancar no pé. Oida que non sexa tan moderno como a ti. Pero nunca deixei os meus fregreses á deriva. Oixes? Vai nos levar de excursión ás Cíes. Elsiña, é mellor que viñas máis tarde, muller, anda. Pero eu teño que falar con don Horacio, muller. Se te vas non contes co meu apoio. O señor bispo ten razón, sabe? Don Horacio marcha polo ruido. Vostede non fai nada máis que berrarlle. Non podo creer, chamaron ao bispo. Home, Horacio, algo tiñamos que facer para evitar que te vayas. Mire, Don Crisanto,
Vostede non ten ningún dereito a reterme en Louredo pola forza. Non me diga que vai deixar a parroquia. O mellor, Frando de... Os caneos máis ben feitos que vin na vida. ¡Hala, carallo! ¿Cómo se che nota que esta Coruña, Josito? A ver, logo para ti, cal é o mellor futbolista galego? Reija mellor que calquera outro. Non pasaba un pola defensa. Marcelino, que era da Ideares. Paco Bullo. Michel Salgado. Olliño con Michel Salgado. Sindo nin Michel Salgado nin nada. O mellor, con diferencia, Luis Suárez e punto pelota. Ah, ese sí. Un fenómeno. Lidia, ponme unha copiña de anís. Sí. É unha volta para todos os presentes. Ah, para mí un licor deses caros. Pero unha vez que non se maza só hai que aproveitar. A ti, menos mal que non te manda beber a vacía dos animais, sí? Carallo, Elsa, é logo que foi. Para ir un chas ovellas outra vez. Parei un rosario, pero a copiña non é por iso. É por don Horacio, que marcha da vila. Ese marcha xa volverá, irá a ver a familia. Ou a Fidel, como a última vez. Sindo tan calado. No, mellor a Chávez, que en Venezuela hai mamachichos. Mamachicho, me toca. Que estou un bar decente. Muller, socas, mamachicho. Nin mamachicho, nin papachicho. Aquí vense a consumir e punto. Ou queres que che retire a copa? Desta don Horacio non vai de vacacións. E logo deulle outra vez polo de Ruanda. Home, sindo o de Ruanda xa auga pasada. Non vai de visita, nin de vacacións, nin a Ruanda. Desta marcha de marchar para sempre. Como cho conto, alcalde, desta marcha para sempre. Escoitou no Elsa na dos curas? Pois ala, que teña boa viaxe. Oh, carallo, así, sen máis, non pensa facer nada. Podo pegarlle unha patada no cu, para que colla máis impulso. Ai, mamá. Pero non me fodas, alcalde, que isto vai en serio. Telo que convencer para que cambie de idea. Josito, cando marchou Fina, non choraches tanto. Porque Fina non se quitou do padrón, alcalde. Pero o cura non é daqui. Cona. Mira, estamos co censo ao límite. Se marcha don Horacio, perdemos a categoría de concello e ti quedas en poltrona. Pero non pode ser, houve varios nacementos. O niño Iria, o neto Paulo. Claro, e os que espicharon que? A filla de Llobre, Jesús, a Carmucha, a Eterna. Ten que haber unha maneira de desfacernos do cura sen alterar o censo. No, sí. Sempre podes censar a ti tan segundo como o fillo teu é de Moncha. Podo censalo como o meu cuñado e darlle a túa praza no concello. A mercado tampouco te pasas, Cagar de campo, Josito. O que te digas, pero co cura desta vas ter que baixar a orella e pedirlle que non se vaya. Se o cura queda, vai seguir amolando como ata agora. Sí. E se marcha, Louredo vais ter que anixonar ao concello veciño. Ferráns. E Ferráns, pápanos vivos. E ainda están fodidos co da estrada. Iso nin mo recordes. Pois temos que facer algo para convencelo. Polo menos que me bendiga os años antes de marchar. Os pobriños non teñen culpa de nada. Ti non te preocupes, Elsiña, que diso xa me ocupo eu. Moncha, Elsa, a ver se calamos un poquinho, que así non hai quen lea clase. Ai, outra vez. 1, 2, 1... Don Horacio marcha de Santo Antonio de Louredo. Para sempre. O que? Pero iso é imposible, porque senón el diríamos. Pois pregunta yo a tu amiguiña Iria, que seguro que sabe do tema. Ela non ten nada que ver, Ela xa está ben con Iria e don Horacio. Que o tema
aburre, aburre. Ten razón, Maite, xa aburre. Ademais, se marcha, será coa súa ex, Laura. Xa dio o refrán. A leña canto máis seca, mellor arde. Pero, por favor, un poquinho de respeto, que estamos falando dun cura. Ai. Ten razón, Maite. Ademais, entre Pelello e Pelello, Iria polo menos era de confianza. Ai, colga los hábitos por unha muller. Igualiño que o pájaro espino. O alcalde tamén axudou, coa teima de denuncialo. Non te metas onde non sabes, Telmiro non chegou a poñer a denuncia. Tivo sorte que non o denunciase a él por mangante. Pero ti non podes insultar ao meu home. E que me vai impedir ti? Pois ti, Lupia. Quítalo, me. ¡Corta a miña amiga, Bocoi! Que me chamaches, Bocoi? ¡Ai! ¡Calla! É que así non se pode dar clases. Non se pode, non se pode. ¡Elsa, soña! Alcalde, que facemos? Telmiro, temos que falar. Mira, Maite, ti xa sabes que eu estou pola comunicación entre os veciños e o Poder Executivo. Diálogo e diálogo. E se falla o diálogo, máis diálogo. Ese é o meu lema. Temos que falar do que vas facer para que non marche don Horacio. Non te preocupes polo cura, muller. Se marcha, xa mandarán un sustituto do obispado. A rei morto, rei posto. Ti non era republicano. O sinto, vai tomar polo cu. Pero nin don Rafael nin don Ismael estiveron nunca á altura de don Horacio del Millo. É certo, e ademais non se empadroaron. Pois iso sí que non. O empadroamento é unha condición sine qua non. Procura novo. Pois como sexa da corda de don Crisanto, a ver quen fai entrar en razón. Pero o vello non se desborra do padrón. Polo menos con don Horacio pódese falar. Eu pa que quero falar cun corpo, Maite. E que hai do diálogo, Non me cambies de tema. Pois, alcalde, dá unha mostra de talante e xenerosidade, Son as agonías. Vale, xa me encargarei eu do asunto. Pois podes empezar pola miña clase, que as alumnas estánse tirando dos pelos, entre elas a túa muller. Vale, non será para tanto. Cona. Delmiro non estou para lerias, Quero lle poñer a Moncho unha denuncia por agresións. Pero ti non eras católica, pois ala, vai perdoala, Pero Delmiro. A tomar polo cu o talante. Creo que xa está todo. Se queda algo xa mandarei a alguén recollero. Entón, que? Vai ir coa súa familia? Non. En realidade marcho a unha ermida. Preciso un pouco de tempo para ordenar os meus pensamentos, Amelia. Está ben. O teus planes debe estar a piques de chegar. Se quere, podo levalo eu, que non é molestia ninguna, Non, gracias, Amelia. Non quero darlle máis traballo. Non diga iso. Vostede nunca me deu traballo ningún. Non. Entón todo o que facía, cociñaba, lavaba a miña roupa, arranxaba o meu cuarto. E vostede facía a cama. O día que cheguei díxome moi claro que iso podía seguir facendo. Iso é certo. Ben, deixolle que marche, senón vai perder o autobús. Entón non terá máis remedio que levarme. En fin. Creo que chegou o momento. A este paso non vai marchar na vida, Diga. É Maite, quere falar con vostede. Hola, dime, Maite. ¿Perdón? Non o podo creer. Sí, non te preocupes. Agora mesmo soluciono. Veña, adeus. E logo que foi? As alumnas de Maite montaronlle unha boa durante as clases. E logo vostede non pensa que xa é grandiña para resolver os seus asuntos? Así non me extraña que marche. Que non, Amelia, a culpa é miña. A culpa é miña por non facer as cousas como debía. Cando pase la vuelta non fagas só as moedas. E vai a modo para que te vexa todo o mundo. Santiago, estás-me escoitando? Sí, don Crisandro, non se preocupe. Ai, hoxe non creo que teñamos moita xente na misa. Ai! Perdón.
Ti tamén tes la cabecilla noutra parte, eh? Pois nada, home. O do Horacio é temporal. Espero que teña razón, porque bótaselle moito de menos. Mellorando o presente. Nada, home, nada. Eu tamén xo extraño. Pero agora o que hai que pensar é que o imos ter pronto con nós. Xa. Entón, por que está vostede tan preocupado? Bom, anda, veña, pasa adiante, que temos unha misa que dicir. Está a xente agardando por nós. O corpo de Cristo. Por aí non veo a mesa. O corpo de Cristo. Mellor así. Se non ia saber como as gastamos o raña. O corpo de Cristo. Si biches que cara lles deixou puro. Parecen o Cristo de limpias. Parece mentira 2 contra 1, e nin así. Silencio. O Señor sexa convosco. E contigo tamén. Que a bendición de Deus Todopoderoso, Pai, Fillo e Espírito Santo. É don Horacio. Agora excusa. Xa se ocupou de todo don Crisanto. Se cadra que non marcha. Entón pódeme bendicir os aniños. Do que Santos, non lle importa que lo falar un momento coa xente antes de que marche. Non tes por que pedir permiso, fillo. Esta é a túa parroquia. Adiante. Como seguro xa moitos de vostedes saben, hoxe é o meu último día en Louredo. Santo Antonio de... Padre. Santo Antonio de... sí. Aquí poñen un pé fora e xa se esquecen de todo. Cala, Lercha, e deixa falar. O caso é que eu non vou seguir oficiando as misas. Vai ser raro velo de paisano no altar, pero a caelle moi ben a roupa, don Horacio. Grazas, Elsa, moitísimas grazas. En primeiro lugar, quero pedirlles desculpas a todos por non informarlles antes debidamente sobre a miña marcha. Sinto. Unha marcha que, ao menos por de agora, non vai ser definitiva. Eu só quero apartarme durante un tempo para poder reflexionar. Co boa persoa que é. E que acabe deixando o sacerdocio por culpa dunha pendanga. Validiña, muller, non te poñas así, que non sabemos ser por iso. Sábelo ti? Non. Pois logo. A ver, silencio, por favor. Mentras eu estea fora, espero que vostedes tamén reflexionen íntimamente sobre o seu comportamento. O que pasou na clase de Maite é algo completamente inadmisible entre xente civilizada e moito menos entre crentes. Crise de fetera, pero carácter teno todo. Por iso, como última petición, como última mensaxe antes da miña marcha, quero rogarlles a todos, que se dean a paz como verdadeiros irmáns. Don Horacio, é que iso xa o fixemos. Pois repíteno. Que tampouco creo que lles vai a sentar mal. Pois, nada máis. Grazas. Poden ir en paz. A estirada esa vais a acordar de min. Vainas levar como me chamo Purificación Pérez Paz. Mamá, cálmate. Alterándote non amañas nada. E quen dixo que quería amañar? O que quero é arrincarlle os pelos da cabeza. Pois se segues así, na perruquería non lle vas poder facer. E por que non? Por se non o lembras, non temos licenza. En Moncha é a muller do alcalde. Iso sería prevaricación. Eu non sou un negocio ilegal. Mamá, por favor, deixa estar as cousas, sí? Eu non creo que Moncha sexa quen de enredar a Delmiro só por amolarme. Eu non me arriscaría. E por que non? Porque ti faría lo mesmo no seu caso. Ou non? E iso que? Albóndegas de lata. Jesús, parece comida de cans. Tal como está a cociña, eu só podo facer pratos precociñados. Pois para iso podías ir a charaleira, que sacábamos algo de proveito. Eu non teño a culpa de que montases aquí unha perruquería. Mira, fina, non me retruques, Ainda por riba que vos dou un oficio. Collo móvil, anda.
Rodolfo. Sí, son eu, mamá. Mira, vai pola de Lidia e merca algo para comer, sí? Que a tua irmá quere nos envelenar. Que vergonza ter que ir á misa como fomos. Esa muller é unha besta. Mira como me puxo. Pois iso que non o viches todo. É capaz de moito máis, digo yo, Pero a esa non lle quedou nada de ver. Puri vai saber o que vou. Claro que sí, muller. Elsa, que faz? Soprarche para que non che pique. Deixa estar, anda. Mira, se o chego a saber, poño o anel de pedida, que leva unha pedra así de gorda. O malo é que seguro que trataba de roubarcho, xa sabes como é. Pero ti tranquila, que desta ímonos vingar. A cousa non vai quedar así. Que che pasou, Monchiña? Parece que viche la Santa Compaña. Pero este pelo non ten amaño. Vou ter que ir á perruquería. E ti que? Que pensas facer para arranxar o asunto de don Horacio? Tranquila, Monchiña. Para iso xa teño eu a solución. De verdade? E que vas facer? Se pode saber. Veciños, veciñas, amigos e amigas de Louredo... Pero algunha vez irás ao grano. Calma, Lidia, calma. O tema que nos ocupa hoxe é de vital importancia para Louredo. Por iso, hai que tratalo coa solemnidade que merece. Imos facer unha baixada de carrilanas. Moito mellor, miñato. Imos nomear a don Horacio fillo predilecto de Louredo. De Louredo ou de Santo Antonio de... Acona, Sindo, acona, vale. O meu home non lle faltes ao respeto, oiches, que as levas. Ai, Lidia, por favor, xa está ben de tanta violencia que me ven a min o estrés. Que leria, eu non sei como non marcho tamén co cura. Hola. A ver, dicía que imos nomear a don Horacio fillo predilecto da vila, contentos? Como iso non custa os cartos. Así o cura nos empadrona outro sitio, Tamén procederei a entregarlle unha placa na reitoral coa data e o nome de don Horacio. Demasiada xenerosidade. Aquí cheira Macán. Non será como na homenaxe de don Crisanto, E tamén lle prometeran unha placa e ao final nada de nada. A placa de don Crisanto está noutro capítulo dos orzamentos e o procedimento é o procedimento. Tralari, tralará, Delmiro, dime. Pero que ven iso agora, Lidia? Que non, Lidia, que non. Que desta vez é certo. Josito foi darlle a noticia a don Horacio. Sí, sí. Eu son un alcalde con talante. A min, o único que me preocupa é o benestar dos meus veciños e o respeto polas súas crenzas, por moi anticuadas que me parezan. E por iso, veciños, veciñas, vou entregarlle unha placa ao Cormo. Xa vou. Pero, Josito, que faz aquí, home? Don Horacio, teño que falar con don Horacio, é un asunto oficial do Concello. Pois vas ter que chamalo, que xa marchou. Marchou. Como que marchou? Pois sí, foi collo o autobús de Ares. Eu dixenlle que podía levalo, pero non quixo. Ai, mamá, Delmiro, mátame. Desta perdémolo o Concello, eu a praza. Pero, Josita, topaste ben, home. Se chama, dille que ten que volver. É un asunto de vida ou morte, Amelia. Aquí tes cortesía da casa, para unha vez que o mereces. Agradecese, Lidia. Pero que o viño así en seco... Marchando tapiña de callos para baixar ese viño. Xe, a placa ainda non está entregada. Pero iso é cuestión de tempo, Lidia. O importante é que hai vontade de diálogo, de talante democrático. Pois eu o da homenaxe non acabo de velo. Ai, Santi, parece mentira co aprecio que lle testía don Horacio. Por iso, o de facelo fillo predilecto está ben, pero non vai impedir que marche. Ti tranquilo, en canto vexa a placa que lle temos preparada, queda seguro. O cura! Marchou o cura. Como que marchou? Foi collo o autobús de Ares. Pero me cago en tal. A ti non se che pode encargar nada. Pero, alcalde, eu que sabía que colleu o autobús. Normal era que o levase Amelia. Normal. Que saberás ti o que é normal. Anormal. Que é un anormal.
He visto que teño que facelo todo. Veña, vai interceptar o autobús do Corvo. Eu? Como fago? Ti, saca a carne. E vas ver como para. Miñato, vai con el. Eu, por qué? Porque se ocura a marcha non hai placa. E se non hai placa, ti non cobras. Veña, espabilame, veña. Rapidiño, que como arranque o autobús a ver como parades, monas. E ti crees que conseguirán que volva? Una vai ser difícil deixar esta vila. Que ben sou eu. Lidia, a ver esa tapa. Daño para os callos. ¡Vamos, Rosito, veña! ¡Veñame! ¡Espabilame, veña! É moi fácil. María, amigo, vale. ¡Para, que te vale! Non compensou. A praza non compensou, carallo. Veña, vai. Perdón, desculpe, é un minutinho de nada. Hey, hola, ¿qué tal? ¿Qué pasamos de noite? Parás. Miñato, está ali, atopeino. Non pode ser verdade que non me van deixar marchar tranquilo. Horacio, menos mal que atopei. Ten que volver para a vila, Sinto moito, Josito, pero iso non vai ser posible. Pero non diga eso. Delmiro nomeou no fillo predilecto de Louredo. Con placa conmemorativa e todo. É unha placa macanuda. Xa, pero é que teño outros plans, estánme agardando na vida. Veña, marcha. Na ermida de San Simón cercaron as ondas, que grandes son. Ya, tú deixa a poesía, anda. A ver, vai vir ou non, Está ben, acabemos con isto canto antes. ¡Viva Don Horacio, fillo predilecto de Louredo! Viva! Dame un consaio do Horacio. El di que está cansado, pero para min que o cura marcha por un asunto de sallas. Son 10 euros. Aquí tes. Grazas. Hasta logo. Sí, pasa. Quería amañar un pouco o pelo. Pois agora mesmo hai unha colibre. A que si, mamá? Aquí só atendemos con cita previa. Ti que dis? Xa non lembro lo que falamos antes. Non lle fagas caso. Para ti sempre temos unha comoncha. Pois isto xa está. E mira, penso que desta vez atinei co teu estilo. Déixame ver. Pero ti que fixeches? Estás mal da cabeza. Che, sen faltar, que ainda as vas levar outra vez. Dixen lavar e marcar. Pois mira, non te queixes, que polo mesmo prezo tapeichas canas todas, que aínda tiñas. Pero agora que fago, non podo sair así á rúa. Pois é unha cor moi moderna, Para min que che sacanos de enriba. Biches, e xa eche máis barato que un lifting. Ah, e isto pagas un metálico que me deu moito chollo. Ja, o que me faltaba. Se pensas que te vou pagar por isto, vas aviada. Solta os cartos ou rapo tercero. A mí non me ameazas, Glurpia. Mira, Moncha, vas levar un... Sabes algo de Don Horacio? Ai, Don Horacio, que ben que cambiou de idea. Ai, xa lle suba a maleta ao seu cuarto. Non, a María, deixa, non paga pena, é por pouco tempo. Iso nunca se sabe. Don Horacio, desde o Concello queremoslle transmitir o noso agradecemento por cambiar a súa data de partida. Delmiro, espero que o homenaxe non sexa un dos seus enredos. Neste caso, paradóxicamente, para impedir que marche. Oféndeme. Nós só queremos entregarlle a placa. Despois pode ir onde lle pete, a que si, Josito? Sí, o único que non se pode desborrar do padrón. Así que iso, acabáramos. Non lle faga caso que é unha marmita da imbecilidade de pequeno. Vostede fixo moito por Louredo, Apoioume contra os ecoloxistas cando de Cochenín. E tamén recolleu sinaturas para que Delmiro volvese á alcaldía cando estaba deprimido. O qué? Xa ve que teño un infiltrado no seu bando, Eu que? Eu tamén terei dereito a unha homenaxe. Algo vos farían todos estes anos. Retirarse. Iso fixou moi ben. Iso non mo dis 2 veces, castrón. Pero que santo quieto aí. Pero non ve que Delmiro só busca molado. Avise cando estea na residencia que lle fago unha visita. Don Crisanto, por amor de Deus, solte a boina. Está ben. Sí, home, págalle caso, que despois empezan os achaques. Delmiro, está ben. Non me vou borrar do padrón, pero en canto remate a homenaxe, marcho de Louredo.
Por min como se vai a Conchinchina a evangelizar termitas. Alcalde. Non sei por que che entrou esa teima de marchar. Ni que se che perder algo por aí adiante. Don Quisanto, de verdade, non penso discutir iso de novo. Se é por meditar, podes facelo aquí. Dígame, nin eu timos molestar. Oi, Horacio. Horacio. Esta vez superache este Monchiña. Costeleta estaba deliciosa. A mellor carne do mundo pro mellor marido do mundo. Para o mellor irmán non habrá un anaco. É que a tortilla moito non enche. Ti conta 10 veces cada bocado. Así seguro que se presta máis. Isto é vida. Agora unha copiña de licor e a ver o fútbol. Delmiro, mira, é que tiñaste que pedir unha cousa, un pequeno favor. Un favorciño. Sabía que isto non ia sair de balde. Quero que lle pedes a perruquería Puri. E que lle poñas unha boa multa. Por lo que pasou no local social. Por isto. A verdade é que a multa ben a merece, Ai, mamá, como che deixou a cabecilla. Pareces espinete. Puri quixo que lle pagase. E a condición para deixarlle ter a perruquería era que non podía cobrar. En cartos. Porque mira que ten montada unha rede de tráfico de influencias de moito carallo, A verdade é que hai que ter cara para cobrar por iso. Esa non sabe onde se mete. Que lo meu home. Delmiro, necesito que me apoyes nisto. Vale, verei o que podo facer. Alcalde, non é carallada, Que tal que lle deixou o pelo? Ou pecha a perruquería ou dormes todo o ano co can. Tamén non pode tapar con isto. A vaina de Don Crisanto. Alcalde, está feito un judín. A ver se así se lle despexan as ideas. Como chacache, esfólate vivo, Eu pensaba colgala na parede dos pais da patria, en plan trofeo. Alcalde, tan á vista eu non a deixaría, por si acaso. Se acaso vai tomar polo cojo sin zonda. É que non me vas deixar marchar nunca. Eu sei que se me enviaches aquí todo terá o seu sentido, pero agora preciso afastarme un pouco. Iria, que tal? Como estás? Xa vexo que as noticias van. Non, ainda estou agarrando a que alguén me explique o da homenaxe. Estou secuestrado aquí e non me deixan marchar. Iria, por favor, non te rías, non estou de broma. Bos días. Ti peches unha boa noite, non? É que non hai nada como darlle nos dentes a esa presumida para dormir como unha bendita. Bendita, sí. Onte pasácheste? Seguro que o que fixeches nos trae problemas. E que vai facer? Pedirme unha folla de reclamacións? Conseguir que Delmiro nos peche a perruquería? Non será para tanto, muller. Xa lle pasará cando se lle vai a cor. Josito contoume que estaba moi enfadada. E dixoche algo do pelo? Mamá, non estou de broma. Moncha falou con Delmiro para que nos revogase a licenza. Esa lupia non sería capaz. Se che parece, vai darche as grazas. Vou ter que pensar en algo. Mamá. Xa lle deixei a placa escollida a miñato. Non te estirarías demasiado. Home, alcalde, que o presuposto que me deches
Agora o que quede é dicirlle que ten que gravar e listo. Que tal? Hip, hip, hurra! Non sei, se cadra queda algo festivo demais. Vale, pois entón Concello 1, Corvos 0. Tampouco está mal, pero a meu creo que co nome e coa data queda máis institucional. E así de paso o alcalde non cabrea a masa crítica católica, que tamén é importante. Delmiro, temos que falar. Teño unha oferta que te pode interesar. É iso? Nada, un recordo dunha visita turística. Dime, Puri, dime. Pois verás. Estiven pensando que, xa que fuches tan comprensivo co tema do meu negocio, pois, o mellor debía corresponderche de algún xeito. Puri, eu son un home casado, Falo dun bono familiar para a perruquería. Por vestido. Para min tamén hai bono? Non, para ti non. Bastante fago con deixarche andar coa miña filla. Por certo, Puri, Moncha díxome que che debía un peiteado. Ah, sí? Canto é? 20? 30? A verdade é que me deu moito chollo tinguila, 40, morro conto. Quédache revogada a licenza da perruquería. Pero por qué? Porque non podías cobrar en cartos. Toma, non os quero, collo. Dixo nada, Puri. Pensáralo antes. Esta vasme a pagar. Por esta que máis pagas. Anda, vai rañala. Bos días, don Crisanto. Serán para ti. E para levantarse con ese humor ben podía quedar un pouco máis na cama, Ti non saberás da viña buena, Horacio. Non a vin. Pois, nalgúres ten que estar. Non me acollerías ti, non, Amelia? Eu? E para qué? Para poñerme a cabeza? Ande, sente, que lle poño o almorzo. Ai, sente. Ai. E vostede que? Segue pensando en marchar? Sí, claro. En canto remate o homenaxe. Vaya por Deus. Tiña a esperanza de que cambiase de idea durante a noite. Oxalá as cousas fosen tan fáciles, Amelia. Mire, don Horacio, eu co da vocación non podo axudalo. Pero podo leválo en coche a Armida, se quere. Claro que sí. Como nos vellos tempos, Cando me levaba polas parroquias. Pero diso non hai moito, Ten toda a razón. Amelia terme que buscar a boina. Faría eu, pero ainda me doi un pouco o pé. Pois sabe que lle digo? Que a busque vostede. Que eu teño cousas máis importantes que facer. Esta muller cada día está máis lercha. A culpa é súa por seguir co conto do pé. Esa dor intermitente súa xa empeza a ser un pouquiño sospeitosa. Lidia, pon un té, anda. Sí, e de que coro queres? Teño branco, verde, vermello, negro... Mira que hai cores. No té. Váleme un calquera. Xa se sabe onde vai ser a homenaxe a don Horacio? Pois non. Delmiro non me comentou nada. Tamén, mira que marchar así só, en autobús. Non me fales, que vergonza. A sabe lo que dirán de nos en Tapeirán? Que van dicir? Que botamos daqui a patadas. Don Horacio xa non ten medio de transporte, non podía facer outra cousa. Pois que preguntara, que o meu Delmiro seguro que non lle importaba levalo. Pero, muller, unha viaxe en taxi había se ir por un ollo da cara. De taxi nada, que onde vai que morreu? No noso coche. Claro, home, que ten unha cor moito máis bonita. O coche. Podíamos mercar unha moto. Pero ti, ainda non escarmentaches coas motos, Santi. Para min non, para don Horacio. Vale, pero unha moto é unha cousa moi cara. Xa, pero non unha como a outra, unha pequena. Home, podíamos xuntar, a ver ata onde chegamos. Boas. Hola, Puri. Pois habería que falalo con Amelia e con don Crisanto para que nos axuden a recoller os cartos. Lidia, pos nunha botella de aceite. Agora mesmo chego. Podíase fixar unha cota. Sí. Mellor non. Non todos temos a mesma posición económica.
Xa, muller, pero para o cura seguro que todo o mundo busca no peto. É seguro que algo atopa. Ben, o certo é que a idea foi de Santi. Queremos facer unha coleta para mercarlle unha moto a don Horacio. Ai, pois non é mala idea. E pensastes en algo para xuntar os cartos? Podíamos repartir uns sobres na misa, como no domo. Pero así seguro que don Horacio se vai dar conta. E ten que ser unha sorpresa. Boas. Hola, don Crisanto. Como lle vai o pé? Va indo. E a ti que che pasa na cabeza? A min, nada. Déixame ver. Debería darche vergonza. Os teus anos se pintar o pelo desa maneira. Don Crisanto, mire, atenda. Imos xuntar cartos para mercarlle unha moto a don Horacio. Que lle parece? Que é un luxo inútil. E non creo que lle guste que lle fagan chantaxe. Pero se non é unha chantaxe, é un agasallo. Ademais, precisa para ir ás parroquias. No caso de que volva, claro. Ben, eu vou ser a primeira en dar a doazón, para dar exemplo. É isto que fai aquí? O sí que fuches ti. Mas está rezando Ave Marías a todo día do xuizo. Vera Xezabel, trincaboinas. Eu non sei que pasou, xuro yo. Que vergonza. Pensei que me tiña toda a tarde lendo o catecismo. Roubarlle a un cura, Moncha, iso está moi mal, Pero é que eu non me explico como acabou a súa boina dentro do meu bolso. O mellor es cleptómana, e non o sabías. Eu podo ser iso. Vas ter que confesar todo o que roubaches. Pero con eses pelos avísalle o cura antes que este, porque... Alcalde, non te pases. Con tanto chistiño vas a acabar desatando a besta. Eu estou segura de que non lle collín a boina a don Crisanto. Metería mal no bolso. Iso é o que din todos os cleptómanos cando os pillan. Tivo que ser robar. Sería Puri, que anda escocida co da perruquería. Pero, Monchiña, como ia ser Puri? Non si, alcalde. Roubaría por aí. Eso é moito supoñer, non? Tivo que ser ela. Por que? Mañá vai te vir a vista. Pois que non se asuste cando te vexe así. Eu marcho pra cama. Cariño. Alcalde, vai ter que contar a verdade a Moncha. Se non queres caxa unha desgraza. Sexas caguiñas, Josito. Estes momentos hai que gozalos. O momento vai xudar a ela a ti na cara e a min por copartícipe. É encubridor. Ai, mamá, eso tamén. Que fai ainda esperto? Ven a saltar a neveira. Bon. Non, home, non. Sentinte baixar e quería falar contigo antes de que marches. Ten que ser agora, non pode agardar a mañá. Mañá vas a estar moi solicitado co da homenaxe. Oxe non tivese que asistir. Non me apetece moito estar coa xente. Verás, Horacio, eu queríache pedir perdón por chamar ao bispo e por meterche presión para que non marchases. Só pretendía axudar. Vostede pedindo desculpas e sen que lle ordene como penitencia. Isto é un acontecemento. De vez en cando hai que axustar contas con Deus e con un mesmo. A verdade é que non me axudou moito. Tamén sei que non tiña mala intención. Iso ni no dubides. Que tal estás? Non sei. Necesito un pouco de tempo para poder reflexionar. Xesús estivo 40 días no deserto, pero non sei canto vou precisar. Está ben. Non se fale máis. Gustaríame que viñeses mañá pola misa. Vou falar cos fregreses para que respeten a túa decisión. Don Crisanto. Que? Gracias.
Franci. É unha doazón para a moto de parte de Manolita. Es que lle quere moito a cura. E isto é por min e polas miñas fillas. Pois seguro que don Horacio lle lo agradece a Branquiña e as demais. Ti falas da Branquiña que me matou don Crisanto? Ou xa o esqueciches? Si, mullar, si. Como para esquecer, si. E crees que me bendicirá os años? Os años, pois... Grazas, Elsa, e dallas grazas a Manolito tamén. Xuntastes moitos cartos. A xente respondeu divinamente. Miña tamén xa fomos escoller a moto. Se andase trapallero polo medio non me fío. Ya algo de mecánica saberá. Iso que sabe destapar a xente e quitarlle os cartos ou non te limpas a ferralla que lle intentou vender ao cura. Xente, vine. Xa o teño todo pensado. Na homilía voulle falar a xente do teu retiro espiritual. É así. Acabaron os problemas. Estabas aí? Pensabas que non ia saber quen fora, mala bicha? Moncha, ti estás piando por elas, Puxéchesme ti a boina dentro do bolso. Ti estás mal da cabeza. Eu non toco nada teu sen vacinarme primeiro. Ai, sí! Pois sí! Pero vos sabades todas. Vamos, que estamos Así que remataron os problemas. Para a próxima, en vez dunha homilía, inconventes a San Xudas, que aquí hai máis efectivo, sabe? Don Horacio, don Horacio, don Horacio. Mas lle doi ao noso señor o voso comportamento. A ver, que tedes que dicir? Pechoume a perruquería. Ela meteume a boina no bolso. É iso certo? Non. Purificación, non me mintas. Eu xurolle que roubar, non a roubei. Ainda por riba de ilegal, mentireira. Moncho, xe vas dormir quente. Purificación. Metiches ti a miña boina no bolso. Lembroche que estás en recinto sagrado. Pois acóllame a sagrado. E pensas que estás no Corcovado de Notre Dame ou que? Está ben. Admito que fun eu. Pero só porque ela convenceu a Delmiro para que me deixases en licenza. É iso certo? Empezou ela, estragándome o pelo. Aí leva parte de razón. Pois o que tiña a boina agochada no despacho foi o seu home. Diso nada. O meu Delmiro non o metes nisto. Parade quietas. Cousas así é polo que queren marchar do Horacio. É de penitencia. Ti, tens que falar co teu marido para que lle devolva a licenza. E ti non podes cobrar cartos na perruquería. A ver se amañas a esta xa desfeita. Pero, don Crisanto, eu non... E agora vou vos confesar. E vades estar rezando Ave Marías ata o día do xuizo. Veciños, veciñas, amigos e amigas de Louredo. Tralarí, tralará, que leria Delmiro. A mellor xa é unha tradición. Estamos hoxe aquí para despedir a un bo amigo, a un cura exemplar e desde hoxe a un fillo predilecto da nosa vila. Don Horacio, sei que lle traslado o sentimento de todos o dicirlle que desde hoxe ten un oco guardado nos nosos corazóns e nas nosas casas. Don Horacio, por favor. Gracias, amigo. Que o que pon, don Horacio? Horacio Casares, fillo predilecto de Louredo, que atope tanta tranquilidade como paz nos deixa. Un momento. Isto vai polo seu espírito conciliador. Grazas. Grazas, é moi bonito.
Que fale, señor cura! Iso, que fale, don Horacio, fale, don Horacio. Non se paga de rogar. Alcalde, vai ser mellor que lle cedo o sitio, Porque ainda non lle saquei rendibilidade política a placa. Ti verás, pero cando quere a masa crítica pode ser crítica de carallo. Veña, don Horacio! Nieto! Don Horacio, por favor, unhas palabras. Veña, home, veña. Non sei moi ben que dicir. Eu lles quero agradecer a súa presenza. E tamén a calor e a amizade que me demostraron todos acolléndome nas súas vidas. Grazas. Grazas a todos, de corazón. Grazas. Non marche, don Horacio. Si, non marche. Para un cura que paga a pena. Sinto, de verdade, pero iso non vai ser posible. O caso é que necesito tempo. Un pouco de tempo para aclarar as miñas ideas. Pois polo menos dé unha misa de despedida antes de marchar, don Horacio. Elsa. Non, Elsa. Verán. Un sacerdote non pode dubidar de determinadas cousas. Non sería xusto nin honrado cos seus fregueses. E por iso non podo quedar. Porque despois de todas as cousas que vivimos xuntos durante este tempo, non me gustaría enganar a ninguén. Ai, que pena. Que boa persoa que é. Sempre se van os mellores. Para de con tanta leria. Deixa de marchar tranquilo. Veña, veña. Tranquilidade, miñas vacas. A continuación o Concello ofrecerá un aperitivo no centro social. Delmiro, agarda un momento. Teño que falarche aí dunha cousiña. Un amago do don Horacio, Sí. Ese sí que era un cura enrollado. Conmigo portouse sempre moi ben. Que miras tú tan deprimida que non teño forzas para falar. Habrá que tomarlle algo, non? Toma ti, que eu non teño gana. Ai, Santiaguiño. Moita che falta para chegar a esa Cambello. Que non o podo creer. Non podo creer que marche. Tranquila, maitiña. Deme a min. Un momento. Esquecémonos de darlle a moto. Don Horacio, está preparado? Sí, Amelia. Pues... ¡Alto! ¡Pare! ¡Non pode marchar, don Horacio! Pero isto non pode ser. É que esta xente non se vai cansar nunca. Non topaste ben? Tranquila, muller, non é nada. Pois se non é nada, apura, que vamos chegar cando remate todo. Pero, por amor de Deus, outra vez. Don Horacio, é que non pode marchar sen ver o seu regalo. Poder pode, pero a nós faríanos tanta ilusión darlo personalmente. Claro, entendo esa. Como non? Aquí o tan. A ver, un momento, pero isto é para min. Puxo cartos todo o mundo. Ata os de Tapeirán. Eu non puxen nada, Por conviccións persoais non teño nada contra vostede. Ti caladiño e non estrague un momento. Así xa non vai ter que depender tanto da Amelia. Pois moitísimas grazas, Santi. E tamén a todos os demais. Son vostedes moi xenerosos comigo. Moito máis leva feito vostede por nós, don Horacio. É preciosa, Veña, don Horacio, próbea. Sí, pode ir a Ermidanela. Iso nada, Oiches? Que eu xa metín as maletas no coche e non volvo a sacalas, Amelia, muller, non se pode así. Don Horacio, ademais aínda está lesionado polo do accidente, ou non lembra. Vai ser mellor que non lle leve la contraria. Xa sabe o xenio que ten. ¡Esta vai!
E logo que vai pasar co aniversario da igrexa? Coas misas amaña meu só. E co resto xa veremos. É unha mágoa. Coa ilusión que lles facía esa data. O aniversario é o de menos. O importante é o que vai pasar con Horacio. Sabe unha cousa? Nada máis salir da vila cambioulle a cara. É como se lle sacaran un peso de enriba. Meu pobre. Esta vila pode chegar a tolear a un. Pode. E vostede pensa que ha de volver? Non che sei, Amelia. Horacio precisa que o deixen tranquilo para poder reflexionar. Ai, pero se é por iso non se preocupe, que despois do de hoxe non creo que ninguén se atreva a molestalo, xa verá. A ver. Hai crises profesionais, de personalidade, crises de fe. Van madurando no noso interior ata que un día despertamos e sentimos que algo non funciona. A miña era unha crise de vocación. E por desgraza, non sabía o que tardaría en sentir de novo a chamada do Señor. Elsa. Non, Elsa, agora non lle podo bendicir os años. Sí, claro que sí. Sí, moi ben, veña. Ala, atra outro día. Sí, igualmente. Adeus. Así que os tiñas ti. Trae para cá. Pero ti que fas aquí? O que penso facer é recuperar os bons costumes. Na miña casa e coa miña filla. Ai. Mira que deixarte zoupar por unha muller. Muller nada, Puri. Non quere achar, non quere confesar. Pero Puri... Que teña bo día, padre. Retira iso, retírao. Non me dá gana. Ti! Onde crees que vas? Ai, Xesús, pero este home toleo. Ai, non lobo non. Teño motivos suficientes para pensar que un de vos me vai traizoar. Sácateme de diante que te fendo, rinchamoas. Un posto fixo no Concello de Ferráns. Iso foi como ofreceu. Primeiro a miña filla queda preñada e agora anda fregándose con Josito. Fregada boa que lle existía. Me vouche cun secador. Porque non tiña outra cousa a má. Isto é un caimán. Sacádemo. Sacádemo. Estades en pecado. E vou vos casar que irades ou non. Mirade o que fixestes. Mira que zoscarlla un vello. E ainda por riba un cura. Ese cabestro quixo esnafrarme vivo. Como? Comendo. Que andaría facendo Josito no concello inimigo? Así que Ferráns, Ai, mamá, agora sí que a fixen boa. Isto non vai quedar así. Vou vos denunciar. Agáchate máis, muller. Ah, sí? Ah, sí. Pero me cago en tal. Pero non marches, muller, que así somos tres. E podémolo facer mellor. Ai,